Boas, foi publicado un novo volume do Consello da Cultura Galega, editado por Enrique Monteagudo, que actualiza os procesos de estandardización peninsulares. Eu próprio escrevo nel sobre binormativismo, e hoxe vou vos dar algunhas chaves sobre o asunto nun novo galego de todo o mundo. Non fago máis que atopar xente distinta, que a mesma teima que a mí. Fago máis que ouvir outras voces que son a mesma voz. A proposta do binormativismo foi lanzada pola GAL en 2016. Trátase dunha proposta de política lingüística que ten en conta que na Galiza existen dous modelos para a escrita para representar o galego. Un autónomo e oficial que goza de maior identificación co galego falado actual e coa historia literaria dos últimos séculos, e outro converxente co portugués, non oficial aínda, que goza de maior estabilidade e proxección comunicativa. Ambos os modelos posúen as súas fraquezas e as súas fortalezas, mas combinados colaborativamente poderían mellorar as expectativas do galego. En primeiro lugar, é importante saber que non estamos sós. O conflito normativo que nós entendemos que debía tornarse consenso binormativo repétese prácticamente sen excepción ao darse a seguinte circunstancia sociolingüística. Cando unha variedade lingüística minorizada, no noso caso o galego, posúe outra variedade da mesma lingua histórica, neste caso o galego-portugués, estatalizada nun estado viciño, neste caso o portugués. Esta, ao ser máis estável, pasa a ser un modelo para a variedade minorizada. Vedes atrás o mapa das variedades lingüísticas que na Europa Occidental teñen de alguna forma como referencia a lingua de outros estados. Quer dizer, en todos estes casos, outra variedade da mesma lingua histórica, no sentido coseriano do termo, encontrase estatalizada nun país viciño. Na esmagadora maioría dos casos, os territorios onde resistan estas variedades non posúen un estado. Mas temos algúns casos, como a Austria, a Noruega, a Suiza Alemá, a Flandres, a Valonia ou o Luxemburgo, en que sí constatamos a existencia de unidades políticas estatais ou equiparáveis a estados. En cualquier caso, o estado en que está estatalizada a outra variedade da mesma lingua histórica é máis forte. Mas aínda temos outra semellanza. En todos estes casos, parece unha especie de sina, dás o convivio de dous modelos para representar as mesmas falas. Diferentes graus de convivio, mas convivio. Na maioría, que están concentrados na fronteira italo-franco-alemá, no limes das linguas románicas coa xermanofonía, o modelo lingüístico que prevalece, usado na administración e no ensino, é a variedade estatalizada viciña, alto-alemá no caso do alsaciano, neerlandés no caso flamengo ou italiano no caso lombardo. Mas tamén há dous casos, galego e corso, que afastaran os seus camiños de portugués e italiano. En resumo, estas linguas son consideradas estranxeiras na Galiza e na Córsega, mas en sentido contrario, o alemán ou o italiano son consideradas propias na Alsacia francesa ou no Ticino suizo. Mas nen uns casos nen nos outros, iso quer dicer que teña desaparecido a discrepancia en relación ao modelo de lingua que debe ser usado. Na Alsacia, o ensino, cando existe, faise en alemán, mas ten crecido o uso do alsaciano. En sentido contrario, temos o corso, en que o movimento italianista está lonxe de desaparecer, e é en todo paralelo ao noso lusista na Galiza. E eis que entra en xogo a proposta do binormativismo. E se en vez de negarmos esta realidade, e se en vez de nos negarmos mutuamente, asumísemos que nestes casos, ambos os modelos, o independente ou converxente, poden ser úteis e até fortalecerse mutuamente. É exactamente iso que acontece en só dous casos, a Noruega e o Luxemburgo, paradigmas de tolerancia lingüística en todos os níveis. Nynorsk e Bokmål, na Noruega, e luxemburgués e alemán, no Luxemburgo, conviven en paridade legal, sen demasiado problema. De cada un destes casos falarei nos seguintes episodios, mas quero concluir este vídeo con unha mensaxe para moitas persoas non reintegracionistas que desconfían da proposta binormativista. Há quen tema que ela veña a significar un novo foco de presón sobre o galego, de outra lingua estatal, unha presón que levaría o seu abandono a favor da variedade máis forte. Mas isto non é o que se verifica nos outros dous casos en que, a meu ver, se aplica unha política binormativista. Ao contrario do que podería parecer, non foi preciso que John Fosse gañase o Nobel para sabermos da enorme forza literaria do Nynorsk na Noruega. No caso luxemburgués, esta variedade, considerada por moitos unha forma oral do alemán, gaña forza nas redes sociais, onde as persoas preferen non ficar sometidas á rixidez do modelo alemán viciño. Non fago máis que atopar xente distinta, que a mesma teima que a mí.
rescue.